un gasto de personal e notas que já se ganhava no anterior, ainda incrementa un pouquinho 2%, a efecto da lei presupuestaria, neste caso do Estado, por se hai que anotarnos na ECOPA, a consideración da presupuestaria, todos vai reflejado ese 2%, por se hai que facer un traballo de suba unha vez que se estean entren a lei dos presupuestos do Estado. En gasto corrente a venda de servicios, pois o aumento deste capítulo pasa a case 10%, por despoluimento dos gastos de servicios sendo os máis relevantes, os servicios no fogar, a recollida do lixo e, neste caso, tamén agora a entrada en funcionamento da nova edade. En gastos financeiros, aquí diminuye ainda que parece moi importante, 44%, pero a cantidad é un capítulo pequeno, que estamos falando un capítulo de 4.000 euros para o tema de xuros de mora en procesos de outros comisións bancarias. Entón, é dicir, que parece que é moi importante un porcentaje, pero a cantidad é unha cousa pequena. Que quer dicir que aquí, neste caso, non temos préstamo ningún único, temos o da Deputación, o do PAI, pero ese préstamo que deu a Deputación no seu día non genera, neste caso, non ten un tipo de xuro. Entón, por iso non temos nada, neste caso, de intereses pendentes nas entidades financeiras. En transferencias corrente, o aumento produce no 7,7% por axuste nas transferencias habituais, son as pequenas magnitudes de aumento nas subvencións nominativas, e nestes aumentos que se damos por tanto entidades como as parroquias, como todo iso, os aumentos se produce un pequeno aumento de 7,5%. Despois, no fondo de contingencia a outros imprevistos, segundo contempla o artigo 18.4 do Real Decreto, Lei de 8/2013, medidas urgentes contra a morosidade, a Administración Pública dota-se un fondo de contingencia equivalente ao 0,5% no gasto non financeiros. No capítulo de investimentos reais, que entramos dentro do orzamento, quizás é o capítulo máis importante, dotarás de créditos necesarios para as obras no plan do POS de 25, proxectos financiados pola Xunta, que conta, neste caso, con duas unidades. Este proxecto, entre este proxecto e duas unidades da Xunta, este de mellora de enerxética no centro sociocultural Visoana, que ten duas anualidades, entón, por iso se contempla aquí neste como inversión de gasto, neste caso, por a Xunta. Experimenta un aumento de 34,42% debido maiormente á aportación que sabemos, ou sabedes a todo o mundo, que o POS, a Deputación, pois, aumentou un pouco respecto aos anos anteriores e aumentou a cuantía un pouco. Tamén tense en conta este ano que metemos dentro do, por suposto, do orzamento, metemos o plan de mellor de camiños, que neste caso é da Consellería de Medio Rural, ou da Galer, e anos anteriores xerábamos a subvención, pero non incluímos dentro do presupuesto. Este ano, pois, se incluímos dentro do presupuesto, porque é sempre o mesmo plan e prácticamente tamén é sempre a mesma cantidade. Con dotacións relevantes son con fondos municipais, está unha nave que se vai perder, se miraron o orzamento detallado, preténdese no vindeiro ano facer construindo unha nave, pois ao lado onde está a outra xa hai ao lado do cementerio, ampliar unha nave a maiores, porque andan as constructoras despegadas e incluso en propiedades que non son moito estipuladas do Concello, andamos co outro de presto, polo menos é unha nave poder meter aí todo dentro, porque incluso a vez notamos en falta que algumas cousas non sei se desaparecen, se cambian de sitio, pero ali onde están desaparecen. Entón, hai que intentamos ver se podemos facer esa nova nave. Despois está tamén o tema das casas que van en funcionamento, as casas dos maiores, vai tamén unha pequena partida aí para a emisión dun trator, que o máis seguro é que nesa partida quede corta, pero intentamos que por parte da administración, neste caso autonómica, tamén se nos financia a toda axuda para a compra do mesmo. No tema pasivo financeiro figura a cantidade que inclui o posto adicional, deste relación á débeda, neste caso dos contidos de Deputación dos préstamos provinciais do PAI.
O presuposto total experimenta un aumento con relación ao ano anterior do 24 con 15,7 debido ao maior que falamos das axudas que se fan mellores, neste caso o plan de os servizos da Deputación e máis tamén dos tributos que hai neste caso do Estado, así como da Xunta do Fondo de Presión, a través do Fondo de Presión Local. E, bueno, o presuposto é seguir subindo grandes rasgos, pois o que eu digo sempre, só saber en casa de memoria. Intentamos, pois, facer o máximo posible gastando o menos. O que decimos, non é un documento pichado, a través do exercicio 25, que vai sofrer pequenas modificacións, pero, bueno, manténse o gasto, neste caso, un personal, e aumentase, neste caso, pois, o que falábamos de investimentos reais, que é a parte quizá máis importante a casa do orçamento. É pouco máis que decir do tema do orçamento. Tendo a palabra agora. Unha pregunta, a partir de 700.000 euros ao final has de executar ou poñer para todos os anos? Está ben a pregunta. Tamén teño aquí notada cousas importantes. Bueno, o tema iso da finca, bromas á parte. A ver, figura todos os anos. É unha partida, digamos, que podemos chamar de polivalente porque vale ao longo do ano con outras cousas que a partida, de verdade, que gasta sempre, non quere se gastar. Non no fin que é previsto. A ver, aí, esa partida vamos a poñer este ano porque, a ver, hai unha zona que está dentro do plan xeral, está como zona de equipamentos e outros equipamentos e de investimentos, neste caso, de ben público. É parte, digamos, desa masa que hai aí, para todos os situados, que os que están na iglesia, unha gran parte dela está liberada, neste caso, de que non teña ocupación, porque podría chegar a súa valoración do terreo e pagar os propietarios a través de moitos acuerdos, neste caso, os propietarios. Pero hai unha pequena parte que ainda hai unha casa que está habitada. Entón, a partida vamos a reflejar, porque ao momento que a parcela estea toda desocupada, pois é unha maneira de adquirir, porque o que estaba, se descartou, foi o tema da outra finca, esa que onde teña, agora digamos, entre comillas, o campo actual de festa. Non se pode facer frente a esa parcela polo importe que, neste caso, que pedían polo coste da mesma. Entón, é un ter que se pode, ao longo do ano, fazer esa frente á parte dese terreno que hai, neste caso, para equipamentos, pois faz. Pero a partida hai que ter lá aí, se for unha partida que non daba xogo para poderla mover a outras cousas, pois non se faría se estuveras a asegurar de que íbamos a sacar adiante eso. Pero como partida, pois vale para outros gastos, pois sigue figurando aí, e a máis ou menos que pega unha cantidad, non? Sí. Pega unha cantidad. Eu xe dicía, a de bromaxe, que moitas veces a mí que me todo o presupuesto no tema dunha finca, porque xoga para todo o ano, deixa partida, tira de... É que está nunha área moi amplia, porque entre basuras, electricidade, eso é como aguas e sardins... É polivalente 100% esa partida. Hai moitísimos investimentos, moitas obras. É dicir, cando temos un problema de axuste, di, non, realmente temos a partida da parcela, non vai a partida da parcela. Se tomo nota Santiago, non Santiago. Non, se te do presuposto, pero bueno, está aí. Bueno, entón, así é un pouco para así, a grande resumen, pois o que é o tema do orzamento. Non sei, non? Digo. Hola, bons días a todos. Bueno, con respecto ao orzamento, sí que vemos como en a documentación que a partida da Casa dos Maiores disminuye. Xa este ano quedou sin executar, que iban 156.000 euros, sí, a mesma partida. Debía ser que a promesa de que se iba a facer a residencia ou o equipamento este da terceira idade. Cambiou-se para iso, sí. Sí, iban a partir de 156.000, ao final non se executou, e este ano esa partida de 156.000 pasa a 50.000, é unha aportación menor. Non sei se se vai a reducir en que a Xunta non ten un compromiso en fazer a residencia aquí de maiores ou o centro de día, ou que o ten adquirido o compromiso para facelo en varias anualidades. Non sei, iso me gustaría que quedara un pouco aclarado, porque a partida disminuye bastante, 156.000, creo recordar, que tiña no ano 2023, pasa a 50.000, en investimentos reais. Quando pasaba en investimentos reais, se iban 156.000 ou algo así, non recordo moi ben.
Pois tivemos de ir a andar, xa o explicou o señor alcalde, e a adquisición do tractor, non sabíamos, temos falta entonces dun novo tractor. Sí, é verdade, hai un, pero é verdade que este ano estamos traendo prácticamente traendo os tratores, un cada brazo e outro cada rastre. Un deles que temos, pois, é da Gratelle, pero que está neste caso a Consellería Rural. Un dos que temos de traballando é da Consellería, deixou non ver, unha cesión con outro empregario, e non sei hasta cando estará, non sei, o tema era hasta setembro, pero este se pasou, nós tampouco lle decimos vir e buscar. Pero, entón, quero dicir que este ano saímos do apuro con eso, porque, bueno, cal é o tema de ter dos tratores, porque avanzas moito máis, un vai cada brazo diante, cada rastre, e o traballo case doblan case o traballo, entón, necesario os tratores, pero este ano fixemos e pun de presto. E despois sí que vemos tamén que aumenta bastante a partida, supoño que será polo tema da recollida do lixo, non? A partida esa aumentará. Porque este ano vai ser muitísimo máis maior, porque xa quedamos un pouco, este ano un pouco escaso. Sí. Sí. E bueno, despois, bueno, nos, evidentemente, se estuviéramos no goberno, apostaríamos por outro orzamento, sobre decirlo, pero eso de non seguro que se hai peor, pero non se hai peor, Entonces, claro, a ver, como non se contou para facer ese orzamento, evidentemente necesitamos un orzamento, ou non é un orzamento que nós faríamos, pero no sentido do noso voto vai ser ascendente. Moi ben. Mandamos a Stefano. Bueno, contestándolle un pouco ese por encima, vamos a ver. O tema da casa dos maiores, que é decir, a residente máis o centro de día, o centro de día optamos case por non sacar adiante polo seguinte. Estamos, neste momento, nos poñer en marcha dúas casas do maior. Dúas casas do maior, cada casa desas ten 5 plazas, é dicir, con outras dúas máis cubriríamos, é dicir, no centro de día, que facemos con iso? Bueno, pois que vantaxes que ten iso. É dicir, no centro de día, cada persona ten que... A mí non estaba no centro de día, é verdade, cando eu dixo aos restos compañeros, que nos sacaron un pouco da idea, foron os propios da Consellería. O centro de día ten que pagar cada usuario 550 euros, e hai que terlo aí e que buscar. Na casa do maior non teñen que pagar nada con outra propiedade que se queren van a buscar a casa. E traenos, levanos a traenos gratuitamente. De feito, os concellos grandes estaban apostando por casas do maior, e iso é un detalle menor. Os grandes que se vai ao centro do día e os concellos pequenos se vai a casa do maior. Entón, con 4 casas do maior cubriremos un centro de día, con outra particularidade, que as casas do maior poderás repartir un pouco no territorio, é dicir, agora vais que en Facho en Ferreiros e outro en Lardeiros. Cada ten, na casa do maior, ten que haber alguén, unha persona, que solicite o proxecto. Para o proxecto que solicite para levar adiante a casa do maior. Nós, neste caso, tentamos os edificios, pero, é dicir, non pode solicitar directamente o Concello. Ten que solicitar a través de unha persona do humano que teña os títulos homologados, que teña toda a formación que piden para sacar adiante a casa do maior. E iso a diferencia que é gratis e non hai que pagar. Das o servizo case porta a porta, porque distribuyes as 4 casas, metes 4, metes 5, distribuindo todo o territorio, hai moito menos distancia, a xente non ten que vir, por exemplo, se poñemos no centro de día aquí en Arca, teria que vir todo o mundo, traer aos seus familiares e virus a buscar a Arca, e a parte se paga cada mes 550 euros. Sabemos que moitas veces unha pensión de 700 e 800 euros que teñen moita xente maior, que teria 550 euros para pagar o centro de día, prácticamente pouco lle queda para o resto. Entón, optamos case por descartar o tema do centro de día e irnos ao tema das casas do maior. A ver se no ano que neste vindeiro ano vai entrar, se temos sorte, e nos xudican alguma máis, e primeiro temos persoas case interesadas en facer a solicitud do proxecto este para que eu seja concedido. Que incluso é máis, podes gestionar e podes fazer as casas propias dun, na casa particular. Dan-te unha parte de dinheiro para quedarte a tua casa, sobretudo no tema da parte dos baños, para o tema de adaptarse aos menos válidos, pero podes fazer subvención por levar na casa dun. Pero, bueno, estes dous que seguiu adiante, nas casas non, vieron pedir o tema se decidíamos o tema das escolas, e cedieron, sentimos escolas, porque, unha xa estaba prácticamente para en desuso, que era de Ferreiros, e na de Lardeiros, e na que tiña algún uso como local social, cambióse a planta de arriba, encaixouse, e a mellor se tema igual. Entón, por iso vais un pouco a partir. Na residencia de maiores, pois sí que estamos co tema do proxecto de xunta, a ver se a saca adiante o ambos que pode da residencia. Pero do centro de día, se fixamos o cambio, eu creo que
ganamos todos e precisamente vai ganar os usuarios que fagan o uso dele. Outra que é moito máis acollido un centro, unha casa medio de 5 persoas que están nos 100 persoas todas xuntas. Casi 5 persoas están como na casa de un. E, bueno, foi un pouco contestando o que le preguntaba o concelleiro este caso Óscar polo tema de deixar a partir de tanto. E no resto xa digo, bueno, pois a verdade do presupuesto, pois hai moita maneira de facelos. Nós parecemos que a línea, esta é unha das líneas, non será a mellor, pero tampouco é unha línea que dá malos resultados, estamos dando trasando, que, bueno, que o orzamento prácticamente executa o 100% que é importante dos orzamentos e intenta sempre reforzar un pouco as mellores. Con respecto ao tema que falamos do lixo, da recollida do lixo e da taxa de edad, non demos que eu falara, que no pleno que vamos aquí en setembro, que vamos ter un outro problema, unha resultada para falar tamén das taxas, tanto do lixo como da taxa do saneamento. Que pasou? A do lixo ainda está se demorando a través da ingeniería facendo os estudios económicos e financeiros, porque o do lixo non sabe nem o que vai pasar co tema este. Eu comentaba outro día aos amigos por teléfono, se facemos números ao que realmente vai ser o coste, os recibos multiplicábanse por 4. É dicir, o que paga 52 euros pasaría a pagar 200 euros. Non podemos fazer non podemos fazer ese tema de carga, neste caso económica, nas economías dos nosos vecinos, sobre todo nas casas de vivendas unifamiliares. Non digo un negocio, bueno, pois o negocio ten outros ingresos moitas veces que non teñen os veciños, neste caso nas súas vivendas domésticas. Entón, estáse facendo, de momento hai moi pouquinhos concellos que aprobaron a ordenanza, están todos así stand-by, esperando a ver que pasa, a ver que non pasa. Algún dixo, bueno, vai subir en 10%, porque iso non é o tema. Nós falábamos un día aquí que onde se recollía 2 veces, había que pagar máis unha vez. O outro día, estes que estuveron con nós da ingeniería, dixeron, non é así. É que aquí se vai recoller un contador a Pastor, ten moito máis gasto que a recoller das contadores aquí na calle principal. Porque os kilómetros que hai de cercamento, dixen, non, iso non se pode cobrar así. Onde recolles unha vez cobrare a mitad menos quando recolles dúas. Iso non se pode fazer escalcedamos así. Bueno, explicaron ali, escaldaramento de tema, agora vamos a ir aportando documentos, incluso do padrón da Diputación do lixo, e a ver que sacan aí, e unha vez que nos pasen un borrador, pois sacando nos xuntaremos e digo, pois facemos. Os gastos que vai ter é isto. En abril, ven o tema do tasazo, iso que meteu neste caso o Ministerio, iso vai ser, non sabemos o que vai pasar. Non sabemos o que vai pasar, nem vai que o costo vai ter. Que? Sí, bueno, pero o ano 25 xa non entra, porque tiña que traer, penso que aprobarla durante este ano para traer a vigor o 1 de enero. Que vai pasar aí? No de Sogalma, que pasaba de 60 e pico euros a tonelada, que pasaba cerca de 100, a Xunta vai financiar sobre 20 e pico, que agora en Sogalma vai quedar o costo máis ou menos sobre 80 euros tonelada. Pero, ao meter en riba o tema da taxa esta que meteron por reciclaje e todo iso non, hasta abril non se vai saber realmente o que van pagar os concellos. Pero abril vai saber cando vai vir o tema. Entón, este ano, pois vai vir consumido todo con fondos propios, porque a taxa non a podemos sacar adiante. Entón, pois, bueno, cando teñamos os borradores, falaremos para que entre todos, pois, cheguemos ao tipo de conclusión e a ver que damos feito e que números podemos chegar sin, pois, tampouco revertir todo o coste, neste caso, nos veciños e nas veciñas. E o da EDA, pois, empezou a funcionar fai un mes e pico, e tampouco non sabe o gasto que vai ter, que vai ser o máis gasto que vai ter máis grande, é o de consumo de enerxía. Pero, agora, cando empecen a ver os primeiros recibos, pois, habrá realmente o gasto que ten, e aí sí que, bueno, xa é máis fácil, porque, bueno, aí van ter, neste caso, esa taxa vai afectar os que deixan alimento. Prácticamente, vamos a parroquia de Arca, é pouco máis. O deixamento non se vai a meter ese tipo de taxa. Pero, o máis preocupante aquí vai ser o tema da recollida do lixo. Vai ser os concellos, vai ser os concellos. A ver que números salen a nós, ese tipo. De feito, hai poucos concellos que deram un paso para diante, están todos aí, esperando a ver quen é o primeiro que levanta a mão. Porque é moito, que aumentes o recibo un 10, un 15, un 20%, pero que multiplicando o recibo por 4, cuidado. Se vas por unha casa da Unifamiliar familiar 200 euros ao ano por retirarlle do lixo,
pois, non vexo que sería neste caso pois, o mellor. No negocio, bueno, pois que é un negocio, o mellor que paga 100, que paga 200, bueno, é negocio, pero unha venda familiar sabemos cada vez que costa máis, cada vez costa máis ao final de mes. Entón, neste caso, hai que pois, intentar que as cargas, neste caso das tasas municipais, pois, sean o máis pequenas posible. É así un pouco. Bueno, se non hai máis nada que... Unha pregunta que me quedou. Unha base de execución que se modifica a 33, cal é esa modificación que se modificaba? Era para as subvencións. As subvencións nominativas, que se non... Sí, cambiaron. Que se modifica en comparación ao ano anterior, non sei. Eran outros anos do ano anterior. É que eu tampouco non as atopei, era para saber a diferencia que había. Pero traenlas. Es por las prepagables. É por a de... nominativas, sí. Subiron todas un pouco na 33. Pero es que xa pode ser en cuanto... A diferencia de outra, vou buscar o proxecto son os importes. importes. Son os importes. Son os importes nada. Son os importes. Son os importes. Non cambia nada. Bueno, cambiou tamén as iglesias, pasaron de pasaron a nominativas. As que se lle daba as parroquias, neste caso, neste caso, para as iglesias pasaron a nominativas, e despois as outras todas incrementándose un pouco, sobre todo as que damos nas parroquias para festas, as subvencións das festas. Creo que incrementándose e foi tiña 2.500 e pasaron a 2.800. Sí, esas son as nominativas que pasan agora nas iglesias. E na das festas tiñan 900 e pasaron a 1.000. Bueno, foi moi fin de semana. É por aumento, cambiar o importe, cambiar os importes. Sí, pero son cantidades moi significativas, pero bueno. Consigue cambiar Como alguna... hai que poñer na memoria que é o que se cambia das bases, pois só cambiou eso. Sí, pero é polo importe. Bueno, son a extensión por parte do Partido Socialista do Bloque de Galego e os votos por neste caso do Partido Popular. Bueno, o comercio extraordinario, temos máis o secretario, e as temos que dar os astres na comida. Vemos que no hotel vello astres para darlle... No vello. O hotel vello astres, sobre as 3 ou 3 menos altos, tomamos antes un aperitivo